Imos comezar ca creación de materiais con SLearning, que é unha ferramenta de autor que nos vai permitir a creación de materiais educativos de xeito moi doado, sen necesidade de controlar HTML ou XML. Podemos crear unha especie de libro digital onde temos unha parte, como nos aparece aquí, que sería para que o libro sexa navegable, según prememos, vai nos cambiando. E tamén nos vai permitir traballar como se fora engadindo textos, engadindo imaxes, sons, vídeos, animacións, presentacións, tamén nos permite crear actividades interactivas de tipo test, de verdadeiro ou falso, espazos en branco, escolla múltiple, e de actividades de lectura, casos prácticos, en fin, unha morea de actividades. E despois a ventaxa que ten é que se pode exportar en formato SCORM para despois subilo á nosa aula virtual ou ben para poñelo en formato EPUB e así podelo ver nos dispositivos móviles sen necesidade de conexión. Tamén nos vai permitir crear páxinas web. Por lo tanto, o primeiro paso a seguir é a descarga do programa. A descarga do programa faise desde esta páxina, que é a páxina oficial de SLearning. Como vedes, aquí ten distintas pestanas, accedemos onde pon descargas. Aquí danos as posibles descargas para Linux, para Apple ou para Windows. Linux non o utilizamos agora, xa que tanto os netbooks como o ordenador do profesor das aulas a Valar xa o traen na maqueta instalado. Procedemos entonces á instalación en Windows. En Windows temos a posibilidade de instalalo no ordenador ou ben unha versión portable para levar nun pendrive a calquera ordenador que teña Windows. Se lle damos aquí, prememos en versión instalable, xa empeza aquí a instalación. Como calquer tipo de programa normal, iríamos despois dando nas sucesivas ventas que se van abrindo. Eu cancelo xa que xa está instalado o programa. Unha vez que está instalado o programa, unha vez que está instalado o programa, aparecevos esta imaxe, esta icona, xa posta para, premendo sobre ela, acceder directamente. Aquí temos a posibilidade de escoller a lingua na que queremos. Eu teño posto galego. Aquí é para seleccionar o navegador que imos utilizar. Tampouco pasa nada se deixamos o que aí e despois imos abrir con outro, pois con cambiálo xa está, e damos a guardar. Este é o noso entorno de traballo. Aquí arriba aparece un menú principal, esta parte de aquí, que é onde vai ir a estrutura, vai ser o índice dos contidos cos que traballemos, esta parte de aquí, que é a sección onde aparecen as distintas actividades, que se lles chama iDevice. Son distintas actividades cas que podemos ir traballando. Bien? E esta zona de aquí, que é a área de traballo, onde imos incluindo todos os materiais. O que imos intentar facer é algo semellante a isto. Aquí temos a primeira páxina, onde damos unha explicación, unha introdución. Despois temos aquí o menú, que premendo nel sacamos esta árbore, non se ve. E valerían, se a sacamos, temos que valer destas pestanas, destes botóns de seguinte, o anterior, para a navegación. Ben, eu deixo así, xa que é o formato na que veñen os libros digitais no espazo Valar. Aquí temos os tipos de device que podemos utilizar. Chámanselle de tipo experimental, información meta, información textual, actividades interactivas e non interactivas. Estes de tipo experimental, hai algúns que ainda dan agora problemas, pero na nova versión que está a piques de sair xa non nos dá. Para facer a maioría das actividades,
de introducir texto, de insertar imaxes, podémoslo facer desde aquí, desde texto libre, ou desde o apartado de actividades. Realmente hai moi pouca diferencia, como imos comprobar. E aquí aparecen os distintos exemplos para que se vexa o que se pode facer. Neste caso, por exemplo, co device de texto, creamos un texto e podemos traballar sobre el como se fora un procesador. No editor pódese cambiar o tipo de letra, cambiar o tipo de cor, o formato, facer un subliñado ou neste caso un marcado, engadir caracteres especiais, símbolos matemáticos. Despois podemos facer actividades imaxe e ampliación, que temos unha imaxe pequena e premendo sobre ela ábresenos para ver en detalle mellor a imaxe. Temos a posibilidade de insertar unha imaxe e con unha lupa poder ver en detalle, por exemplo, sobre esta imaxe, mira con lupa e comprobarás cantas persoas van pola punta. Aparentemente non se ve ninguna, escollemos aquí, por exemplo, 3 aumentos, e imos xa mirar, aí temos unha, aí temos outra, e podemos detectar o color de roupa que levan. Isto, para estudos en detalle, ben moi ben. Despois, hai a posibilidade de insertar vídeo, hai distintas posibilidades de insertar vídeos, podemos facelo vídeos de YouTube, temos aquí, ao premer, lévanos xa directamente, carga o vídeo de YouTube, que, bueno, non vamos a esperar agora, e aquí son as posibilidades que temos de metelos. Aquí hai 3 formas distintas que imos ver agora. Despois, dentro das actividades interactivas, temos en Xerocos, é moi simple, collemos un texto, por exemplo, como antes tivemos o vídeo, pois aquí facemos un párrafo para ver se prestaron atención sobre o vídeo e teñen que ir cubrindo os espazos en blanco en función do que atenderon. Cando se lle dá a enviar, pois, se o resultado é correcto, aparece aí. E tamén actividades en menú desplegable, que tamén pinchamos para escoller a que queremos, aquí igualmente, e aquí damos a comprobar para saber se a actividade está ben feita. Eu que sei, facemos aquí, que era o metro, me parece, non? Vale, damos a comprobar e danos a puntuación. Tamén hai o que chaman actividade experimental, que na nova de versión xa non saen os erros que vos comentaba, e, por exemplo, aquí o xogo do aforcado, podemos meter unha imaxe e dicir, bueno, pois, que vayan sinalando as letras, non? Bueno, pois, polvoreta. Vale. Danos unha mensaxe. E despois outras que chamase de información meta, porque, por exemplo, poden conectarse con un sitio web externo. Ben, aquí, por exemplo, lévanos a unha páxina que vos puxen aí por si queríades utilizar, porque como está preto o Día das Letras Galegas, pois se queredes, tanto se pode navegar por aquí abaixo como aquí arriba, non? Trae a bibliografía do autor e trae distintos xogos para que podan facer os nenos. Podes navegar por ela, bueno, como se estuvera xa externamente, non? Despois tamén temos o que é a galería de imaxes, que para que distingades puxenvos estes 2 exemplos, porque se, por exemplo, a imaxe é pequeniña, premedes sobre ela e realmente non hai moita, non ten moito valor se as imaxes son pequenas, como este o caso. Pero se a imaxe é dun tamaño grande, entón vamos aquí, amplíasenos e vainos dando paso ás outras. Aquí. Vale.
Despois tamén podemos engadirlle un artigo wiki, por exemplo, que vai dirixido á Wikipedia. Isto pues, simplemente, se mirades, é exactamente a Wikipedia que aparece aquí. Cal é o problema? Que metemos estes datos, pero se os datos se actualizan na Wikipedia, aquí non se van a actualizar directamente. Entón, imos proceder á creación dos materiais. Para crear nosos materiais, teñamos isto, dixemos que o fundamental era, claro, ter xa preparada como unha carpeta con todas as imaxes que vayamos a empregar. Eu mandeivos por correo electrónico unha que contén un arquivo en Word, para que xades como funciona o texto, as imaxes que vimos antes, aquí un arquivo de son, un arquivo PDF e aquí en esta páxina que van os códigos para poder insertar uns vídeos. Vale? Bueno, vai ser o mesmo que teñades vos. Entón, aquí o primeiro que temos que facer é ir en propiedades, como fixemos, pois damoslle o título. Se queremos, bueno, tanto dá, poñemos probas S-Learning, ou aprendendo. Cada un pode poñerlle o que queira, non? Aquí escollemos o idioma, como antes. Aquí sería a descripción para poñer, se estamos creando contidos, pois unha descripción xeral do noso traballo, os obxectivos que pretendemos acadar, as necesidades de coñecemento previo, pero, bueno, isto agora non é necesario cubrilo. Imos en autor, cada un de vos pon o seu nome, a licencia que queredes escoller, agora para practicar é igual, podemos poñer, pois, licencia non comercial, por poñer unha. Isto quere dicir que se fan materiais a partir do voso, teñen que dicir que recurriron a él, pero que non se pode utilizar con fines comerciais. Aquí no tipo de recurso, pois se é unha lección maxistral ou, bueno, aquí imos poñerle o que sei, tanto dá. Un proxecto real, que máis dá. Aquí os de destinatario todos, bueno, podíamos escoller ensinanza presencial, semipresencial ou a distancia. Aquí, se queremos, como no que tiña eu, que vos ensinaba esta imaxe, por exemplo, isto é porque carguei a imaxe. Entón, se quixera descargar unha imaxe vosa, daría desde aquí cargar imaxe. Neste caso, ímolo deixar porque non temos unha imaxe de nosa. Despois damos ya guardar. Configuración guardada, ok, e volvemos aquí ao inicio. Aquí podemos cambiarlle, aquí en vez de chamarlle inicio, pois podemos poñer probas, tanto dá. Damoslle ok e vedes que xa saiu. Hai dúas formas de cambiar o nome. Ben indo aquí en renomear, bueno, mellor dito hai tres. Ir en renomear, que cambiaríamos, despois daríamos ok. Podese dar a control máis R, xa se vos colocades encima de renomear xa se ve, ou ben simplemente facer doble clic, clic, e xa sai tamén mesmo. Cada vez que se vaya poñendo un subapartado, pois fago aquí en engadir páxina. Se vedes xa queda a distinto nivel. Aí teño tema, pois en vez de tema, pois poño imaxe, texto. Vale? E por facer unha proba, pois xa imos engadir un texto. Para engadir o texto, aquí xa temos posto texto. Para engadir texto, imos aquí onde pon texto libre. Tamén o poderíamos facer desde outro iDevice. Aquí temos os iDevice, poden poñerse desde así, que se ven, para que se vexan todos, ou ben seleccionar aquí os que queirades que se vexan ou os que non. Vale. Eu teño para que se vexan todos por grupos. Resultame máis cómodo. Pero bueno, podemos facer en texto ou podemos facer
en actividade, escollendo aquí actividade ou ben escollendo texto libre, porque a diferencia é mínima. Imos ver agora a diferencia, pero facemos doble clic sobre texto libre e vedes que xa se abre aquí isto que é un editor como se fora un procesador de texto normal. Escribo calquer texto, estamos a facer probas cos textos. Como vedes, aquí seleccionamos, por exemplo, a primeira e dicimos que a queremos en negrita, vale? Negriña. Podemos coller outra e dicir que o queremos en cursiva e subliñado. Collemos esta parte de aquí e resulta que a queremos, ademais de negriña, pois queremos que vaya en cor vermella. Bueno, si estamos a traballar con unha cousa de matemáticas necesitamos símbolos especiais, temos que poñer un enderezo de correo electrónico ou tal, ou copyright, pois poñemos aí os símbolos que se poden ver perfectamente. Se estamos a traballar con matemáticas, tamén podemos ir engadindo aí todos os símbolos que nos dé a gana, damos a visualización primeiro para ver como queda. Queda así. Estamos de acordo, damos a insertar, aceptar, vale? Isto que me parece que se ve pequeno, pois cambiolle a fonte, o tamaño da fonte e poño pois a 24 puntos, vale? Ou seja, funciona exactamente igual que un procesador de textos. Vai nos permitir tamén, se temos un texto, un arquivo de texto xa creado, porque fixemos antes para outra cousa, pois engadilo. Aquí temos dúas formas de engadilo. Aquí, vedes, pegar como texto simple, quere dicir que non vai a recoller o formato, por exemplo, que aparece en Word. E aquí é se pegamos directamente desde Word. Se imos á carpeta esta, vedes que temos aquí un Word, vale? Vedes que está colocado de distinta forma, con distintos espazos, unha cousa media rara. Bueno, é simplemente para que vexades, por exemplo, aquí vamos poñer para que se vexa que despois, cando o copiamos, aparece igual. Entón, seleccionamos todo, botón dereito, copiar, e ímonos xa aquí. Dámoslle o botón este de pegar desde Word e aquí control vaciar. Insertar e se vos fixades quédanos exactamente igual que aparecía ali. Para comprobar como queda podemos ir a visualización. Para que non se nos borre nada sempre hai que darlle aquí a feito, neste tic. Queda feito, aparecenos aquí o texto. Xa se comproba aquí a forma na que queda, pero se queremos podemos ir aquí en ferramentas a previsualización. Imos texto e isto xa é o que temos aquí feito, vale?